Eduardo, César, Lustiano, Reieiras, fixemos un pasagalego especial para vos. Comeza por A. Moble formado por un ou varios estantes que vale para guardar vasos, botellas e outros instrumentos de uso doméstico. Empeza por B. Cano con chave para abrir ou pechar a saída dun líquido ou dun gas. Comeza por C. Recipiente de metal con mango que se utiliza para cociñar alimentos ou líquidos. Contén o D. Pía para lavar a louza. Contén o E. Palabra composta que nomea un instrumento que serve para crebar noces e outros produtos secos. Empeza por F. Instrumento de boca ancha que se vai estirando ata rebanar un tubo que serve para verter líquidos en recipientes de boca estreita. Comeza polo B. Utensilio con 3 ou 4 pugas para levar alimentos sólidos á boca. Contén o H. Moble de madeira con 2 corpos e superior con portas de cristal onde se garda a louza. Contén o I. Pote máis ancho que alto con 2 asas que serve para cociñar. Empeza por L. Máquina de lavar a roupa. Contén o M. Aparello para espremer naranxa, limóns e outros froitos semellantes e extraerlles o zugo. Empeza por L. Electrodoméstico dotado dun sistema frigorífico que se utiliza para conservar os alimentos, arrefriar bebidas, etc. Contén o N. Aparello para facer a comida que funciona con leña, gas, electricidade, etc. Empeza por O. Recipiente de forma redonda con boca ancha usando para cociñar. Empeza por P. Anaco de tecido que se utiliza para limpar as mans e a boca cando estás na mesa. Empeza por Q. Aparello que serve para quentar a auga. Empeza por R. Instrumento que se aprega para relar o queixo. Empeza por S. Recipiente no que se garda e serve o sal. Empeza por T. Utensilio de cocina metálico de forma redonda pouco fondo con mango longo no que se friten os alimentos. Contén o U. Utensilio de cociña con mango que serve para coller líquidos ou comida. Empeza por V. Conxunto de pratos, fontes e demais recipientes que se empregan para servir a mesa. Contén o X.
Electrodoméstico que consta dun recipiente fondo con tampa e un escuadoiro de arame que serve para frixir alimentos. Conteno Z. Máquina para lavar os pratos, vasos, etc. que funciona por medio de electricidade. Alzadoiro. A, L, Z, A, D, I, R, O. Alzadoiro. Billa. B, I, L, L, A. Billa. Cazo. C, A, Z, O. Cazo. Vertedoiro. V, E, R, T, E, D, O, I, R, O. Vertedoiro. Crebanoces. C-R-E-B-A-N-O-C-E-S. Crebanoces. Garfo. G-A-R-F-O. Garfo. Chineiro. C-H-I-N-E-I-R-O. Chineiro. Tarteira. T-A-R-T-E-I-R-A. Tarteira. Lavadora. L-A-V-A-D-O-R-A. Lavadora. Espremedor. E-S-P-R-E-M-E-D-O-R. Espremedor. Neveira. N-V-E-I-R-A. Neveira. Cocina. C-O-C-I-N-A. Cocina. Ola. O-L-A. Ola. Pano de mesa. P-A-N-O-D-E-M-E-S-A. Pano de mesa. Tentador. Q-U-E-N-T-A-D-O-R. Tentador. Relador. R-E-L-A-D-O-R. Relador. Saleiro. S-A-L-E-I-R-O. Saleiro. Tixola. T-I-X-O-L-A. Tixola. Culler. C-U-L-L-E-R. Culler. Vaixela. V-A-I-X-E-L-A. Vaixela. Frixideira. F-R-I-X-I-D-E-I-R-A. Frixideira. Lavalouza. L-A-V-A-L-O-U-Z-A. Lavalouza.